A nova lei termal elaborada pola Xunta non gusta ao Concello de Caldas. O alcalde cree que favorece demasiado privado fronte ao público. Nós entendemos que se prioriza moito os factores privados, non? Nós gustaríanos que esta legislación se asemellase moito máis a outras que hai aprobadas ao longo do Estado, pois Castilla-La Mancha ou Extremadura, onde se contempla moi prioritariamente o público. Isto é así, nós estamos por defender o de todos e non o só o de algúns, e iso é o que quixéramos que se reflejara pois nesta lei. O alcalde di estar ocupado e preocupado neste asunto, cree que a Xunta debería defendelo de todos e non só duns poucos. A agua termal é de todos e, polo tanto, en ben público, onde se debe primar que a titularidade sexa pública. Obviamente non cabe ninguna dúbida que hai intereses creados con anterioridade que tamén habrá que respetar, pero insisto moito na necesidade de que este sea un ben público que ademais coincide co que vimos defendendo toda a vida. O alcalde abordou este asunto esta mañá nunha reunión co líder dos socialistas galegos. Gonzalo Caballero reclamou á Xunta que desenvolva un plan termal que poña en valor esta cuestión e que axude a fomentar o emprego. Cando vemos que o sector do turismo estivo tan afectado pola pandemia e temos que pensar na reconstrucción da economía e do sector turístico despois da pandemia, sabemos que hai que apostar polo desenvolvemento do termalismo, que é unha potencialidade de Galicia. E a hora de falar do termalismo do futuro en Galicia, Caldas ten un papel fundamental e a Xunta de Galicia ten que apostar por un plan termal que permita desenvolver o termalismo en Caldas. O secretario xeral do PSDG tamén tratou co alcalde a situación de varias infraestructuras que precisan de melloras, entre elas o polígono industrial e varias estradas da localidade.